seu dominio de coñecemento, de especialización, pensará o propio, non? Por eso está aí traballando, pero este é a queixa, e hai moitas cousas que o fan moi singular. Por exemplo, non coñezo ningún outro campo científico-tecnolóxico que basicamente nacera de unha conxectura e de unha que na propia redacción dos que se consideran pais, neste caso eran todos pais porque eran como unha dúcia de homes todos, aínda que había xa algunhas mulleres, poucas, pero había algunhas mulleres traballando a un altísimo nivel en aquel momento. Dende logo hoxe nos gustaría que houbera moitas máis, pero desde logo hai moitísimas que traballan fantásticamente ben nun campo moi exixente por outra parte, non? Entón, tal como eles o redactaban na memoria onde solicitaban fondos á Fundación Rockefeller para reunirse no verano de 1956 e facer de forma, digamos, detallada e profunda unha reflexión sobre o que lles preocupaba, decían que, de algún modo, que pretendían é partir de unha conxectura que todos compartían, e esa conxectura é que calquera aspecto para resolver ben problemas. E iso, así, canto máis inteligente eres, digamos, supostamente, problemas máis complexos e mellor és capaz de resolverlos, non? No mundo das máquinas, no mundo artificial, basicamente un sistema se di que ten, digo eu, que ten inteligencia artificial en maior ou menor grado, pero ten inteligencia artificial cando ten un alto grado de autonomía, que pode ser pleno. Un coche autónomo que tuvera autonomía plena é un exemplo paradigmático, probablemente, do que sería. Ten capacidade de aprender, e aprender significa mellorar o comportamento a partir da interacción ca túa contorna. Esa contorna pode ser física, como facemos os seres humanos, non? Pode ser física en un robot móvil, ten sensores, adquire moita información da contorna e, se está aprendendo en función deso, pode mellorar a súa competencia na resolución dun certo problema, que pode ser manipular certos obxetos ou moverse nunha traxectoria o máis curta posible entre dous puntos. Ou ben, sistemas que son capaces de resolver problemas moi complexos en entornos especializados do saber humano. Por exemplo, un sistema que é capaz de diagnosticar con competencia certas patoloxías nunha especialidade médica, pois necesariamente vai a ser un sistema baseado na inteligencia artificial. Por tanto, se reúne unha, que normalmente moitos sistemas se reúnen ás tres, pero con que reunir a unha destas características teríamos que estar falando dun sistema de inteligencia artificial. Autonomía, aprendizaxe e resolución de problemas complexos en entornos ou ámbitos especializados do saber. Bueno,
realmente, aínda que se dá a coñecer ao mundo con ese nome, Intelixencia Artificial, que moitos critican, pero a mí me parece fantástico, porque entre outras cousas é un nome que pega moi ben, moi marketingiano, vende ben. E está ben vender tamén a ciencia, porque senón, se non eres atractivo, se non eres cool, moitas veces non hai unha aproximación de quen ten que financiala, de quen ten que contratala ou de que, en todo caso, ten que apoiarla, non? Entón, no ano 56, insisto, nace públicamente con ese nome, pero realmente o que podemos asociar coa inteligencia artificial é previo. E eu sitúo propiamente o nacemento do campo no ano 43, porque no ano 43 dous investigadores norteamericanos publican un artigo científico donde propoñen o primeiro modelo matemático de neurona. O sea, o que se sabía en aquel momento, casi todo derivado de Ramón y Cajal, sobre as neuronas e o seu modo de funcionamento, pois basicamente se simulou matemáticamente e eles se preocuparon de analizar cal eran as capacidades de computación funcionais de ese modelo. Todavía non había algoritmos que puideran modificar unha estructura formada por dúcias, centos, miles ou millóns de neuronas, ni siquiera había potencia de cálculo como para poder facelo si tiveran en ese momento os algoritmos asociados. Eso viu despois, pero o modelo xa estaba aí. E de feito, hoxe, a maior parte da inteligencia artificial, sistemas como ChatGPT, ou os equivalentes, están construídos desde un punto de vista algorítmico con redes de miles de millóns ou centos de miles de millóns ou incluso máis de 1 billón de isto non pinta, pero bueno, é que non podo salir aquí porque senón salle do tiro da cámara, de modelos como que teñen a parte superior esquerda da pantalla, non? Básicamente ese modelo sigue sendo igual. Claro, que cambiou? Que agora hai capacidade de computación para ensamblar cantidades inxentes e, sobre todo, para modificar certos parámetros de ese ladrillo de cómputo básico en función dos datos que lle presentamos ao sistema para que acabe aprendendo certas funcións útiles desde un punto de vista práctico. É dicir, para que, en definitiva, cando eu lle meto unha imaxe de entrada, me diga a saída, hai un can, e de experiencia no mundo. Bueno, pois, se son capaz de ese coñecemento humano, que mellor está expresado en linguaxe natural, pasalo a un formato que o podo despois levar ao mundo da computación, a unha computadora, e son capaz de aplicar métodos sistemáticos de aplicación dese coñecemento sobre problemas, pois teño o que se chama un sistema baseado en coñecemento, un sistema experto, vale? Bueno, isto
houve unha serie de aspectos que foron evolucionando en paralelo a esos problemas e que permitiron finalmente lograr avances enormes, que é a situación na que estamos a día de hoxe, non? E entonces se volveu de novo ao campo da computación neuronal. Por que? Porque unha arquitectura de computación neuronal baseada en neuronas artificiais aprende. Non hai que dicirlle exactamente como nun sistema basado en coñecimento como ten que valorar os distintos parámetros, a distinta información para resolver unha tarefa concreta, sino que aprende de datos. Se teño datos abondo, pode aprender por sí soa a resolver un problema, e iso é o mellor dos escenarios. De feito, as persoas, por eso somos tan capaces, porque temos unha arquitectura, unha máquina na cabeza, que vai evolucionando xa, lóxicamente, no interior das nosas nais, pero despois tamén, é dicir, a estrutura neuronal, as neuronas, aos 2 anos de vida, temos, basicamente, o doble de neuronas que temos despois, nos anos seguintes. Porque hai un proceso de destrucción, digamos, masivo, de aquelas neuronas que, de algún modo, non atoparon unha boa coordinación ca súa contorna, non están resolvendo problemas cos que se este enfrentando ese neno ou esa nena no mundo real, e, por tanto, houve como unha especie de explosión neuronal para ver despois como se vai reconfigurando todo nunha arquitectura máis simple, pero que xa acaba interiorizando a maior parte do que, desde logo, supón a interacción co mundo, camiñar, ver, identificar obxetos, saber ter un control moi fino, sensomotor, que despois nos vale para a nosa vida e para os traballos incluso. Bueno, en fin, me estou enrollando un pouco e se pasa o tempo, pero este é a clave. Entón, por que? Bueno, antes de por que, isto é moi interesante. O mundo da inteligencia artificial sempre xerou moitas máis expectativas que realidades no curto prazo. O sea, sempre, cada avance que se produxo, bueno, volvía a provocar unha explosión de ilusión, de optimismo, de, isto xa é definitivo. Bueno, así vivimos constantemente, non? Claro, si vemos todo o percorrido de décadas, dende logo os avances son brutais. Pero se o vemos así a cachiños, os avances foron máis ben modestos, desde logo respecto ás expectativas. Fixadevos, no ano 58, 2 anos despois de que se reúnen para crear o campo da inteligencia artificial e poñer en público, en común, cal eran os seus obxectivos e a forma na que estaban abordando esa conxetura que antes fixen referencia, o New York Times fai referencia a unha das primeiras arquitecturas de computación neuronal que si xa tiña algoritmos de aprendizaxe integrados e, por tanto, capacidade de aprender sobre datos. E di o New York Times no 58. A Armada, Estados Unidos, está traballando nun embrión de computador electrónico que se espera, e ese se espera era a curto prazo, en poucos anos, que puidese camiñar, falar, ver, escribir, reproducirse a sí mesmo e ser consciente da súa existencia. Claro, eso non ocorreu nin no 58, nin no 59, nin no 60, nin no 70, pero a día de hoxe, preguntémonos que parte de eso fan as máquinas. Camiñan? Sí, e moi ben. Incluso fan parkour, algúns robots. Hai unha empresa de Estados Unidos, Boston Dynamics, que probablemente é a líder en este sentido. Podedes ver vídeos en YouTube e é flipante o que fan algúns dos robots que están desenvolvendo. Falan? Fantásticamente ben. Ven? Sí. Escriben? Sí. Mellor que nós. Se reproducen a si mesmas? Non. Ese reproducirse a si mesmas, de algún modo, o interés, cal pode ser? Cal é o valor de que unha máquina se reproduzca a si mesma? É un reproducirse mellorando o proxenitor. É dicir, unha capacidade na que unha máquina intelixente poda desenvolver, por exemplo, un programa que sexa mellor, máis capaz que aquel ou aqueles que están guiando esa máquina patrón ou de referencia. Claro, isto que ocurrirá. Hai formas modestas de lograr isto a día de hoxe, pero non é o que se entendía
neste artigo, ¿no? Pero isto que ocurrirá pode ser efectivamente esa explosión de aceleración de inteligencia máquina que moitos creen que se vai a dar en algún momento e que xa será incontrolable pola rapidez na que se van a mellorar as máquinas e, por tanto, a súa inteligencia respecto incluso aos seres humanos, ¿no? Bueno, ser consciente da súa existencia non o son a día de hoxe as máquinas. Poden chegar a serlo? Podría ser, efectivamente, pero non necesariamente eso é imprescindible para que unha máquina poda ter unha inteligencia comparable ou superior ao do ser humano. Non está claro. De feito, na ciencia non hai todavía coñecemento suficiente como para evidenciar que o feito de que sexamos conscientes non son nós, moitos seres vivos o son, paxaros incluso, son conscientes de si mesmos, non son como somos os seres humanos, iso é evidente, non? Pero a consciencia é un grao, non é un sí ou un non. Bueno, pois non está claro a nivel científico si para ser un ser vivo inteligente, suficientemente inteligente, e dende logo para ter unha inteligencia humana equivalente, a consciencia é necesaria. Probablemente non. Bueno, que foi o que nos trouxe aquí? Bueno, pois a maior parte dos libros, conferencias, etc., o reducen ás 3 frechas azuis. Pero eu creo que se olvidan de dúas que son igualmente importantes que esas 3. Unha é, oye, temos algoritmos, hoxe, sobre todo de aprendizaxe automática, moitísimo mellores, máis capaces e máis potentes que os que tiñamos hai 10, 20, 30, 40 anos, certo. Capacidade de computación. Claro, o que hoxe é posible computacionalmente, é imposible hai 10 anos construir modelos como ChatGPT, con esa complexidade, tanto adestralos como despois no que se chama o proceso de inferencia, que cando dialogamos con eles, non sería posible hai 15 anos ou 10 anos. Por moito empeño que houbera, porque non había máquina computacional suficiente para eso. Despois darei algunhas cifras. Só unha idea. Nos anos 50, cando se crea o campo da inteligencia artificial, xa empezaban a comercializarse as primeiras computadoras. Por exemplo, moi popular, a Univac. A Univac 1 facía 1000 operacións básicas por segundo. Vamos a pensar 1000 multiplicacións ou 1000 sumas, vale? Por segundo, 1000. Hoxe hai computadoras exaescala, e exaescala significa que poden facer máis de 1 trillón. O sea, estamos falando de un 1 e 18 ceros por segundo. E podemos dicir, pois con eso xa se pode facer todo. Pois non, despois xa o poñeré. Datos, igual. Si estamos dicindo que, sobre todo, o gran desenvolvemento da IA a día de hoxe se basea en aprender sobre datos e non ter que codificar liña a liña de código todo o que a máquina ten que facer, algo que non só é moi interesante, porque simplifica as cousas, sino que para según que problemas é imprescindible. Por exemplo, sería imposible desenvolver un coche autónomo tendo que programar liña a liña todas as actuacións que o coche ten que ter en función das circunstancias coas que se enfrenta, porque as circunstancias son infinitas. Infinitas. E iso non o podes anticipar, non o podes predecir. E entón, tens que ter un mecanismo que aprenda sobre unha diversidade de escenarios suficientemente representativo de aquelo que se vai a topar despois na condución e xeralice. Como facemos nós? Así o facemos nós. Pois, basicamente, de outro modo, computacionalmente de outro modo, pero basicamente é o que fan as máquinas. Entón, esos datos son fundamentais. Por exemplo, ChatGPT, Gemini, bueno, os Mistral, son adestrados como modelos de linguaxe con capacidade, en definitiva, de usar a linguaxe natural con unha fluidez e unha competencia comparable ou superior á humana, pois resulta que necesitan, para ser adestrados, basicamente, por resumirlo, de todo o texto que hai en internet. Todo. E canto texto hai en internet? Pois máis de 300.000 millóns de páxinas de texto. Por dar unha referencia. Pero que se queren aprender sobre imaxes, sobre vídeos, a cousa xa é o infinito. Pero de que se olvidan quenes fan este discurso de as 3
os tres piares que sustentan a IA. Se olvidan de dúas cousas igualmente importantes. Inversión, sobre todo privada. O ano pasado, no 2024, que foi o de maior inversión privada na IA, se estima que no mundo se invertiu do orden de $1/4 de billón, con B, de billón noso, non norteamericano, de dólares en IA. Pois, eso é moito carto. Outra referencia, Google ou Microsoft, se estima tamén que cada unha delas o ano pasado investiu do orden de $50.000 millóns en IA. E iso significa máquinas, persoas, servizos, desenvolvemento de servizos, produtos, comercialización de produtos de IA, etc. Todo. Pero $50.000 millóns. Bueno, pues $50.000 millóns se aproxima bastante a todo o investimento público de España en educación. E España é un país de 50 millóns que investe unha cantidade máis que razoable en educación e que ten un bo sistema educativo. Pois iso que hai, esta é a comparación. O sea, todo o que inviste un país empeñado en ter cidadáns, a cidadanía ben educada, e desde un punto de vista público e universal, é o que inviste unha destas compañías, é verdade que as grandes, as monstruosas, pero que inviste neste tema. Por tanto, é obvio que están esperando un retorno desa inversión moi superior ao investimento. Xa veremos se chega. De momento non. O que pasa é que eu lle chamo a isto investimento preventivo. Non productivo aínda, pero é preventivo. Non vai a ser. E o último, a aceptación pública. En xeral, a inteligencia artificial ten unha boa aceptación pública. Temos a percepción, en xeral, de que nos está abrindo un mundo que nos vai a dar moitas posibilidades, algún disgusto, pero máis cousas positivas que negativas. Se non fora así, non habría, por tanto, usuarios, non había compradores, habría recelo, e, por tanto, todo o resto non funcionaría, non? Datos. Vai por zonas do mundo e por países, pero o 83% dos chineses creen que a IA vai a dar moito máis de positivo que negativo. 83%. Pola contra, estadounidenses, só 39%. Pero vai mellorando. No último ano incrementou en 4 puntos. Os españois, como a tortilla con e sin cebola, división de opinións. 50% máis ou menos de un lado e de outro. Pero en xeral a percepción é boa, non? Bueno, antes non me resisto a poñer un exemplo, porque isto é espectacular. O avance que se deu no que é o soporte computacional, na capacidade das computadoras, é brutal. O transistor, que é o elemento básico de cómputo de calquera computadora, é basicamente un interruptor. Se pode accionar con unha corriente moi pequena e en función de activalo ou non, deixa pasar unha corrente bastante maior polo cable, vamos a decir. O sea, que sería como un interruptor da parede, pero dos que podo poñer a día de hoxe miles de millóns nunha única pastilla de silicio. E os podo engarzar de tal modo que podan estar operando en paralelo e conmutando, traballando, en definitiva, con ceros e uns, nos que podo representar calquera elemento de información, sexa texto, sexa vídeo, sexa son, sexa unha Excel ou o que nos dé a gana, non? Bueno, o transistor se inventa no 47. O primeiro circuito integrado, que se fixo sobre unha táboa de picar a carne na cociña de un investigador, un enxeñeiro, foi do ano 58. Aí foi moi interesante porque demostrou que sobre unha mesma estructura de silicio podía non só implementar un transistor, sino os outros elementos necesarios para facelo operativo, condensadoras, resistencias, etc. Bum! A partir de aí se empeza a desenvolver toda unha industria da fabricación dos chips, que deu lugar ao primeiro microprocesador. O microprocesador é basicamente nunha única pastilla, nun único chip, o cerebro de unha computadora. O resto de chips que hai aí pois son memoria, control de periféricos, etc. Pero o cerebro propiamente, o que está machacando aí datos e tal, é ese microprocesador. Bueno, pois no ano 71, o primeiro tiña 2000 transistores. 2000 como aquel pedrusco, que era basicamente como un puño,
que inventaron no laboratorio tres investigadores. 50 anos máis tarde, basicamente, pouco máis de 50 anos máis tarde, o último chip que acaba de presentar Nvidia, que é a líder, digamos, do hardware que soporta toda a inteligencia artificial, ten máis de 200.000 millóns. Máis de 200.000 millóns. Para que nos fagamos unha idea, cantos aquí viron o Lago das Pontes? Eu son das Pontes, de orixe. Bueno, o Lago das Pontes é ben grande, ten no punto máximo algo máis de 200 metros de profundidade, ten un perímetro de unos 18 kilómetros, pois pasar do 47 ao 2024 sería como que un litro de auga se convertise no Lago das Pontes pasados pois eses menos de 80 anos. Así, esa é a relación. Bueno, decíamos, computadores exaescala. 1 trillón de operacións por segundo. Pero para que queremos eso? Pois miren, os modelos de inteligencia artificial, o que hai por detrás de ChatGPT, o que hai por detrás de Mistral, o que hai por detrás, pero a outra escala, porque nós non temos a capacidade de cómputo que teñen estas grandes empresas, como os modelos que nos facemos no Citius, para particularmente o galego, e que sexen especialmente competentes en galego e en portugués. Eses modelos teñen un consumo durante a fase de adestramento, de aprendizaxe, de aprender a ser competentes en usar a linguaxe, brutal. Tanto en consumo enerxético como en número de operacións. Vou a dar unha idea. O referente a día de hoxe, por tamaño, o máis grande, é Gemini, que é de Google. Bueno, pois resulta que para adestrar ese modelo se necesitan 10 elevado a 26 operacións. Tendo en conta que 1 trillón, que é o que cada segundo fai os supercomputadores máis potentes a día de hoxe no mundo, é 10 elevado a 18, que diferencia hai entre 10 elevado a 18? Ou cantas veces 10 elevado a 18 hai en 10 elevado a 26? Pois hai 100 millóns de veces. É dicir, que necesitaríamos 100 millóns de segundo de un computador exaescala para adestrar Gemini. E cantos son 100 millóns de segundo? Pois son algo máis de 3 anos. Este é o tema. Un modelo, adestrar un modelo. Claro, non están 3 anos adestrando. Por que? Porque estas empresas teñen máis que esa capacidade de cómputo, ainda que non o teñan centralizado nunha única computadora, pero teñen o que é imposible, o que non teñen estados e desde logo non ten ninguna universidade. Fíxense, así vai crecendo a demanda dos modelos de inteligencia artificial. E poderíamos dicir, non hai problema, vai crecendo linealmente cos anos. Non. É que o eixo de ordenadas é logarítmico. Por tanto, isto quere dicir que vai crecendo exponencialmente. De feito, basicamente, cada 6 meses se duplica a necesidade de cómputo para os modelos de referencia. Cada 6 meses. Brutal. Isto ten que ter un límite. Nada hai que poda crecer exponencialmente de forma indefinida. Nada. Non pode. Por tanto, hai que poñer solucións. Efectivamente, algunhas das solucións se poñen mellorando a eficiencia dos chips, facendo sistemas máis paralelizados, bueno, hai moitas formas, refrixerando de outro modo, sí, hai moitas formas, pero as grandes compañías, Google, por exemplo, acaba de comprar 6 mini centrais nucleares. Para que? Pois, ao mellor, cada unha desas centrales nucleares é para alimentar un gran centro de cómputo que, a súa vez, dá servizo para adestrar estes modelos ou atender aos usuarios. Esta é a realidade. Bueno, isto non teño que saltar. Imos entrando no que fai e o que non fai a inteligencia artificial, vale? Bueno, hasta hai uns anos, a inteligencia artificial se centraba nun tema complexo, sempre temas complexos, os que non podía resolver a computación clásica, a informática ordinaria, ordinaria non se entende en sentido negativo, sino que usa estrategias máis ou menos ben coñecidas e moi pautadas.
nos problemas sin resolver a nivel computacional. Ben, e se centraba nun problema e machacaba hasta que, a ver, si lograba resolvelo incluso mellor que un ser humano. E iso foi o que fixo co xadrez, que desde o primeiro momento se considerou que era un problema, un deses problemas reto especialmente interesante, por dous motivos. Un, porque o entendemos moi complexo e asociado a unha inteligencia humana para poder ser moi solvente no xogo do xadrez, moi destacada. Isto é discutible, pero bueno. Dous, porque aínda así é un dos problemas fáciles. Porque o xogo é un taboleiro, está perfectamente delimitado, hai unhas figuras que non son as que son, se dispoñen en unha disposición que é fixa, e despois hai uns movimentos que tamén son perfectamente coñecidos e son eses. Claro, se comparamos eso fronte a un problema social, a un problema médico, pois é moito máis fácil, ainda que nos parece que non. Ben, e así foi. Desde o primeiro momento, a evolución na competencia das máquinas no xogo do xadrez respecto ao humano, pois foi a liña verde que vedes aí. O humano que ten a puntuación máis alta no xogo do xadrez é Magnus Carlsen, que ten 2.882 puntos, e xa no 2022 había máquinas que tiñan máis de 3.500, e iso sigue subindo. Pero xa non é un problema que motive moito a comunidade científica a seguirlo mellorando, non? Claro, podíamos dicir, sí, pero iso é o xadrez, pero que máis? Pois agora, e este é un gran avance, temos capacidade de resolución de multiproblemas. O sea, xa non un problema concreto, sino que podemos, digamos, abordar tarefas que son moito máis complicadas por unha parte, pero ademais moito máis versátiles desde un punto de vista funcional. É dicir, ChatGPT é unha máquina intelixente multifunción, porque eu a podo usar para traducir, resumir, que me dé ideas para unha charla, non foi o meu caso, pero podría ser, que me resolva contas ou dilemas ou problemas lóxicos, o sea, teño un abano de opcións tremenda. Aí podedes ver, non teño tempo para pararme, pero podedes ver como nos últimos anos os avances en problemas moi complexos, como competencia matemática a nivel de olimpiadas matemáticas ou resolución de comprensión lectora de grado medio ou grado alto, recoñecemento visual, non só para recoñecer que hai un can nunha certa fotografía ou non o hai, sino para facer unha descripción de todo o que hai nunha fotografía ou incluso nun vídeo, e poder razonar, poder dicir, oye, en esa secuencia viches algo que te chamara a atención sobre tal e cual, e que o sistema teña unha capacidade de comprensión visual moi alta como para poder, en moitos casos, dar respostas humanas ou incluso máis ao lado humano. A referencia de puntos é o referente humano, e vemos como todo, en todos estos, vamos superando xa, non? E claro, isto nos podría levar a pensar o seguinte. Bueno, isto me vou a saltar, nos podría levar a pensar o seguinte, é que estamos perdidos. O sea, temos inteligencias artificiais a día de hoxe que son moito máis intelixentes que os seres humanos. Para nada. Si valoramos a nosa inteligencia, como hai que facelo, desde un punto de vista global, desde a capacidade, xa dixen antes, de resolver problemas, pero non problemas concretos, onde efectivamente a máquina nos pode gañar según para que problemas, non, resolver problemas no mundo. E nós temos unha capacidade de enfrentarnos a problemas novos que nunca abordamos e poder resolvelos, ou polo menos ter certas ideas de como afrontalos a partir dunha experiencia que obtivemos en problemas non idénticos. Podían ser parecidos ou non tanto. Podemos interaccionar coa infinitude de situacións que hai no mundo. Eu podo mirar en un... así, identifico todo o que hai aquí. Non me queda na memoria, me queda só unha abstracción, pero suficiente como para incluso despois pechar os ollos e moverme sin golpearme demasiado. Bueno, todo eso é asombroso e para nós en moitos casos é natural. Por tanto, eu sempre digo, a inteligencia artificial nin é tan intelixente nin tampouco tan artificial no sentido de que cada solución, cada ChatGPT que temos que desenvolver ou incluso especializar requiere de unha labor humana brutal. Sí, máquina necesitamos,
moitísimo. Pero personas competentes que podan escoller os datos, depuralos ou curalos, como se di na xerga, que podan facer unha selección dos algoritmos que poderían ser máis adecuados, que os podan aplicar, que vexen os resultados, que testeen, que apliquen, que proben, que monitoricen, que validen. É un infinito. Vamos a ver algúns... Bueno, isto o Kiko da Silva, que é un referente no pensamento profundo, de feito xa nos di claramente que as inteligencias artificiais non están a nosa altura, porque se fosen realmente inteligentes, en vez de quitarnos o traballo, quitaríannos as vacacións. E é verdad. Mentre non nos quiten as vacacións non teñamos problemas, porque non son tan inteligentes. Bueno, a ver, que pon aí? Eres capaz de ler este artículo? Que lo dixo? A ver, cantas veces resolveches problemas como este? Alguna. Alguna. Alguén que o leera e que nunca fixera unha interpretación sobre un texto onde están cambiadas algunhas das palabras, evidentemente, que non fixera un intento de lectura de algo coherente nas linguas nas que fale. Alguén? Todos os que están aquí xa fixeran probas deste tipo? No. Ah, sí? Ti non? Ti non? E fuche capaz de lerlo? Non? Así a primeira vista non. Luego leí muchas veces eso, pero nunca encontré ese tema. É igual, pero moitas veces cando poño isto, sempre hai xente que di eu nunca, a verdade que nunca, que por outra parte podía ser moi normal, e sin embargo pode lerlo, non? Eres capaz de ler esta. Por que se produce isto? Porque o noso cerebro foi deseñado evolutivamente para intentar sempre predecir, anticiparse, para intentar que todo aquilo que entra polos nosos sentidos encaixe dentro da nosa experiencia. Isto evolutivamente é fantástico, porque é o que nos permite, por exemplo, o que nos permitiu sobrevivir, reproducirnos, é o que nos permite ter máis éxito a hora de cazar, a hora de evitar depredadores, etc. Bueno, e entón resulta que un ve aí e o cerebro intenta, no castelán, no galego, nas linguas, como encaixa. E o podemos conseguir ou non, pero así o facemos. Bueno, unha máquina non funciona así, non? Aínda así, eu, cando poñía exemplos deste tipo hai anos, decía, unha máquina non é capaz de resolver eso. Isto. Hoxe sí. Hoxe sí, non se poñemos, eu puxen este, non? A ChatGPT no seu momento, e aquí fallou. E isto me sirve para poñer outro exemplo. Pero aquí me dixo, eres papas de ler este artículo? Me dixo. Nós nunca diríamos eso. Podríamos decir, pois non acabo de verlo, non lle atopo sentido ningún, pero nunca diríamos, eres papas de ler este artículo, porque iso non ten sentido. A ChatGPT pareceulle ben. Encaixaba e aí che vai. Por que? Porque ChatGPT leuno todo, pero non viviu nada. E esa é a gran diferencia. Nos vivimos nun mundo co que estamos en permanente interacción, do que aprendemos constantemente, pero en cada milisegundo o noso cerebro é distinto que un milisegundo antes. E se non o creen, pensen no seguinte. Eu hoxe entrei aquí, estou dando a charla, vou para a casa e mañán, si quero, podo recordar en boa parte todo isto. Quenes estaban aquí, o mellor non me acordo de cada persoa, pero vou no recordar. Si o podo recordar mañán, por que é eso? Porque o meu cerebro, cando saín daqui, non pode ser igual que cando entrei. Porque se fora exactamente igual, non recordaría absolutamente nada. Por tanto, o cerebro está constantemente en transformación. Vale, non grava, non é unha fotografía ou un vídeo do que vivimos, porque non teríamos capacidade. De feito, unha das cousas que evolutivamente tamén están nas que estamos condicionados evolutivamente é a non almacenalo todo, a non retelo todo, sino aquelo niveles de abstracción que son útiles desde un punto de vista do desempeño no mundo e da supervivencia. É así. Bueno, quen é ese? Senén Barro. Senén Barro, moi ben. E como se as gafas non son as mesmas, isto foi hai 2 anos no fin de ano, é Maite. Maite é a testemunha de que isto é certo. A ver, como me recoñecedes aí? Sí, pero que pareces? Bueno, pois mire, igual pensan e ven, pois
Sí, bueno, non sei como. Efectivamente, hai moitas cousas que facemos que non temos todavía unha explicación detallada a nivel científico de como o noso cerebro, a nosa máquina tan poderosa, é capaz, por exemplo, de identificarme aquí, non? Poderíamos pensar, bueno, sí, pues está ben, pero e que utilidade pode ter esta? Pues vámonos a ver. Alguén coñece a este tipo? ¿Me suena? Sí. Pois este se chama Juan Nguyen, é norteamericano, vive no condado de Lancaster, en Pensilvania, Estados Unidos. É unha imaxe xerada por inteligencia artificial? No, No. é real, Vale. é real, é un tipo real. Juan Nguyen, Lancaster, Pensilvania, Estados Unidos. Bueno, e por que interés ten este? Aí, aquí me anticipei, pero bueno, digo. Resulta que este tipo, un día nunha feira de gando no condado de Lancaster, foi ali en un momento de despiste, roubou a caixa registradora nunha das casetas. Viu a policía, empezou a interrogar a xente, a ver se alguén vira algo, e un tipo dixo, eu vin a un tipo, o tipo que roubou, efectivamente, e quen era? Non o sei, non o coñecía. Pero como era? E dice, se queren lles fago un croquis, un esbozo e tal, e dice, veña. E fixo eso. Eso fixo. E entonces, un dos policías dixo, ostra, peste de Nguyen. Foron á casa de Nguyen e o cacharon a pasta que acababa de trincar. O sea, este é o noso cerebro. Este é o noso cerebro. Porque na anterior ainda poden dicir, no, bueno, sí, ti estabas con as gafas, con non sei que, pero bueno, se adiviña, non? Pero aquí, bueno, pues, o noso cerebro así de pasmoso. E isto unha máquina todavía non o pode facer. Efectivamente, eu podo entrenar unha máquina para que aprenda sobre miles de fotografías e de esbozos como aquel, sempre que os esbozos sigan uns certos patróns, digamos, que respondan a un mismo tipo de dibuixante. Porque se hai moita heteroxeneidade, non vai a topar correlacións de ningún tipo. Pero entonces sí, se eu quixera reproducir a competencia, incluso de dibuixo ou de recoñecemento, do Hicho que pintou a careta de Nguyen, con moito empeño, moito esforzo e un modelo computacional razoable, pois o podo lograr. Pero como nós non. As máquinas teñen outro problema en xeral, e é que se degradan, aínda que eu as deseñe para facer algo en concreto, hai circunstancias nos que a degradación das súas prestacións poden ser moi bruscas, e a nós eso non nos pasa. Exemplo, hai 3 ou 4 anos, na Liga Escocesa de Terceira División, para abaratar os custes, querían retransmitir para abonados os partidos de fútbol, pero non podían ter un cámara. E entonces situaban unha cámara intelixente que estaba programada para seguir o balón durante todo o tempo, entón unha persona que era abonada desde a súa casa vía o partido razoablemente. Bueno, pois na primeira vez que usaron a cámara, a xente viu casi todo o partido ao linear correndo de un lado a outro. Por qué? Porque a cámara identificou a súa cachola pelada co balón. Isto nos pasaría a nós? No, porque se eu fago así, rapidamente, ao mellor nun flash, efectivamente, podo pensar que esa cabeza é un balón. Pero que faría automáticamente o meu cerebro, incluso de modo inconsciente? Balón que se move solidariamente, con un corpo vestido de negro que vai correndo con un banderín pola banda, é a cabeza do tipo. As máquinas non. Ou son deseñadas para ese tipo de situacións expresamente, ou degradan bruscamente. Os nosos cerebros teñen unha eficiencia enerxética increíble. Tamén evolutivamente. O cerebro humano só pesa do orden do 2% do corpo inteiro. 2%. Pero consume entre o 20 e o 25% da enerxía. De acordo? Precisamente porque consume tanto respecto ao conxunto do consumo de un ser humano, é moi importante, digamos, que se preserve ou se limite o consumo de enerxía ao máximo, e por eso somos especialmente procrastinadores ou perezosos. O sea,
temos que ser moi educados, moi disciplinados, ter incentivos para realmente esforzarnos cognitivamente nos problemas. E o vemos cos nenos e as nenas, incluso cos maiores, claro. Pero isto é así. Reservar enerxía evolutivamente sempre foi unha ventaxe. Bueno, por que poño isto aquí? Fixen un cálculo así groseiro sobre o que costaría adestrar. Vou a cambiar a GPT-4, que é o modelo ahora de referencia detrás de ChatGPT. É dicir, si consideramos a pegada en CO2 que exixe adestrar GPT-4, que é o modelo de referencia, un dos máis avanzados que hai detrás de ChatGPT, si consideramos a pegada que eso produce en CO2, é equivalente a que producen uns 5.000 cerebros humanos durante toda a súa vida de uns 80 anos de media. Entón, que é mellor? 5.000 cerebros ou GPT-4? Pois depende dos cerebros. Eu podo poñer 5.000 persoas aquí que prefiro o GPT-4 sin ningún problema. Pero poño o mellor solo unha. Estou pensando agora en Turing, que foi para min o gran referente. Se anticipou a computación, é dicir, con unha anticipación, unha clarividencia absolutamente increíble. Pois Turing vale máis que 1000 destas máquinas. Bueno, me teño que saltar. Bueno, isto é interesante. Desde un punto de vista de automatización, porque xa dixen antes que a inteligencia artificial, máis alá desa conxetura casi poética de que en última instancia a inteligencia humana se vai a poder modelar computacionalmente con todo o detalle, o que nos interesou, nos sigue interesando, e o que move a pasta é a componente práctica. É dicir, son capaz de resolver problemas útiles polos que ademais podo ter un retorno económico a través da IA? Pois fantástico. E que tipos de problemas? Pois empezamos sobre todo con problemas de tipo manual e moi pautados, moi sistematizados. Citroën de Vigo, agora non é Citroën, Stellantis, pero leva décadas con unha automatización en robots de soldadura, de montaxe, de pintura fantástica. Os robots agora son moito mellores, máis sofisticados, máis versátiles, máis autónomos, pero é así. Co tempo, se puido tamén automatizar tarefas cognitivas, pero tamén moi sistemáticas. Por exemplo, levamos décadas onde un vai a pedir un crédito bancario e moitas veces hai un programa informático que analiza todos os detalles que nos vai preguntando a persona que nos atende amablemente e con toda esa información acaba facendo unha recomendación. Pois eso sempre é igual. Varían as nosas circunstancias. Eu podo ser funcionario ou non, podo ter un traballo estable ou non, podo ter un aval dos meus pais ou non. Bueno, pois eso é o que valora, pero sempre é o mesmo. Claro, pasa o tempo e resulta que xa somos capaces de automatizar tarefas manuais pero non sistemáticas. Robots agrícolas que recollen froito en circunstancias moi difíciles, porque aí teñen que ter sistemas de visión por computadora moi sofisticados, autonomía, moverse en entornos que poden ter persoas que se moven polo medio, son dinámicos eses entornos. Bueno, e agora onde estamos? Con todo o anterior e mellorando o anterior, pero ahora tamén somos capaces de automatizar ou resolver tarefas cognitivas de alto nivel non sistemáticas. Eu hai anos, cando poñía este cuadro, me tiña que inventar os exemplos de ese cuadrante, porque non había. Pero ahora todos están aí. Exemplo, hoxe, miles e miles e miles de artigos en medios de comunicación online, digitais, se escriben automáticamente ou casi automáticamente sobre calquera tema por máquinas. O primeiro que se fixo, o primeiro artigo que se publica no mundo automatizado, escrito por unha máquina, non foi hai 4 décadas, non, foi no 2014, hai 10 anos. E en ese caso, que foi moi sorprendente, tuvo moita repercusión, foi que Los Angeles Times, un dos xornalistas, que además era informático, fixera unha plantilla para poder publicar de forma inmediata
a ocurrencia de un terremoto. E a plantilla xa tiña un texto pre-redactado, pero tiña uns ocos para o epicentro, o grado de intensidade do terremoto, lugar, se había víctimas ou non, e entón estaba conectado ao sistema de predicción sísmica, predicción sísmica de California, e entón a través dese automatismo encheu os ocos, moi ben, o responsable de autorización, e en 3 minutos estaba publicado. Pois deso pasamos a hoxe, e pasamos a algo que non teño que explicar, simplemente calquera persona que usara ou vira a usar ChatGPT xa ve onde estamos. Pero cuidado, non vamos tan rápido, é dicir, todas as prediccións que son de hoxe para mañán suelen fallar. Geoffrey Hinton foi Premio Nobel de Física precisamente polas súas contribucións á computación neuronal o ano pasado. Lle deron o Premio Nobel de Física con outro, Hopfield, outro que tamén fixo contribucións senlleiras neste campo no ano 2024. Ademais foi Premio Turing no 2018, que é o equivalente a un Nobel nas ciencias da computación. Pois Hinton dixo no ano 2016 que había que parar de formar a radiólogos e radiólogas, porque en 5 anos non terían nada que facer, porque todo estaría feito por máquinas, e que como leva 5 anos, basicamente, formar, eso en Estados Unidos, a un radiólogo, pois no 2016 dixo, parade xa, parade, que isto vamos a facer unha pandilla de desgraciados. Bueno, tuvo un revuelo tremendo a Sociedade de Radioloxía de Estados Unidos, que además son miles e miles de profesionais, lle contestou, e además moi ben, con unha carta moi longa e moi contundente, pero esa foi a predicción que fixo. Elon Musk, que é un tipo do que non sei que decir, clasificable, vamos a decir, dixo, o di periódicamente, pero no 2015 dixo que no 2018 todos os coches xa serían autónomos, e viviríamos nun mundo de plena autonomía dos vehículos, non? Bueno, cal é a realidade frente a esas dúas prediccións de personas que idiotas non son, eso dende logo, por lo menos Hinton? Pois, esa é unha foto dos radiólogos que van camiño do traballo no 2025 conducindo os seus propios coches nun atasco. Pois é así. Isto é de hai uns días. 5 meses esperando unha ecografía e citas para o 2099 a escasez de radiólogos que azota España e os seus efectos. Claro. Pero isto, as prediccións en calquera campo, pero no campo da IA, son recurrentes e se van convertindo en prediccións fallidas, non? Por exemplo, Herbert Simon foi un dos pais da inteligencia artificial e ademais foi Premio Nobel de Economía. Simon dixo no 1957 que en 10 anos, por tanto, antes de acabar a década dos 60, o campeón do mundo de xadrez sería digital, e xa sería unha máquina. Equivocouse, sí, porque houve que esperar ao 97. Pero equivocouse no horizonte temporal, non na certeza. Equivocouse máis Marvin Minsky, o outro dos pais da inteligencia artificial, que no ano 70 dixo de 3 a 8 anos teremos unha máquina cunha inteligencia xeral de un ser humano medio. Pois non a temos nin entonces, nin agora, nin está claro que poidamos chegar a ela. Eu penso que sí, pero non sabemos cal é o camiño, ese é o gran problema. A día de hoxe non se sabe por onde temos que tirar para que en 10, 15, 20 anos podamos ter unha inteligencia xeral. Eu, que son moito máis modesto que estas persoas, modesto me refiro menos importante, as miñas prediccións as fago como pouco a 50 anos vista, porque que veñan despois a pedirme explicacións. Bueno, e xa vou acabando. A ver, o tema da automatización do emprego é un deses temas de excepcional importancia. Despois vou a tratar o que me parece o máis importante de todos, pero aos que non se lle está dedicando suficientemente atención, tempo, preocupación por parte fundamentalmente dos gobernos, pero non en España ou en Galicia, no mundo. Claro, non hai certeza ninguna e probablemente por eso é o típico, como non temos certeza de que efectivamente pode haber un problema como poucos na historia da humanidade derivada da automatización masiva do emprego humano e, por tanto, de millóns e millóns de persoas sin traballo,
que hai que manter, non só hai que manter desde un punto de vista económico, desde un punto de vista de atención sanitaria, desde un punto de vista de atención na educación e as súas familias, sino que ademais desde un punto de vista de dignidade humana, non? Bueno, pois, como non está claro, pois imos tirando. E as cousas non son como foron nas revolucións industriais anteriores. Ahora nos movemos de un ano para outro a unha velocidade que ademais é un proceso acelerado. Isto é tremendo. E non ocorre como cando meu pai saiu de Ribadeume nas Pontes, traballaba na terra, prácticamente non tuvo educación. Bueno, ali abriuse unha fábrica de fertilizantes e conseguiu que o colleran pois, para operar ali unhas máquinas. E ao cabo dos anos era un home moi traballador, eu creo que listo tamén, moi inteligente. Ao cabo de uns anos lle ofrecen irse para a Coruña a Cros. Non, Fertiberia era en ese momento, Cros foi despois. Bueno, a unha empresa da línea, pero xa moito máis grande, na cidade e tal. E ali nos fomos todos. Bueno, el, sin unha formación especializada de ningún tipo, casi sin formación, foi capaz, como millóns e millóns de persoas, de pasar do campo a operar unhas máquinas, a estar nunha industria, a desenvolver con competencia un traballo dentro xa do sector industrial. Claro, pero iso ahora non. Porque ahora os millóns que perdan o emprego pola automatización non van a poder coller os millóns de emprego que efectivamente se están creando en parte para seguir automatizando cada vez máis. Porque os empregos que se crean, onde están? Sobre todo no sector tecnolóxico. E para iso necesitas un nivel de especialización, de adestramento, de competencia, que xa non é o de dicir eu sabía usar un arado, por certo, eu era aí con arado romano todavía, axudando a meu pai e a meu avó, e de eso pode pasar efectivamente con certa vontade, formación profesional e capacidade, pois pode pasar a un desempeño novo nun sector completamente novo. Eso acabouse. Bueno, e isto era o último. Entón, o gran problema que temos agora, para min, todavía maior que este, está relacionado, pero maior, é que teríamos que cambiar o noso modelo sistema educativo para o mundo que xa temos. Non para o que virá no futuro, o que xa temos. Que é un mundo donde a convivencia de persoas e máquinas cada vez máis competentes, máis inteligentes, máis humanizadas, é un mundo que nos cambia completamente as regras do xogo. Que fai que o que podían ser competencias moi valoradas e coñecementos moi valorados hai 5 anos, xa non son tanto. E o van a ser menos dentro de outros 5. Porque se as máquinas adquiren esas competencias e con máis capacidade, non se cansan, non protestan, Bueno, pois este é o tema. Entón, non o digo eu, o responsable do informe PISA, un tipo que coñece moi ben a educación e os sistemas educativos no mundo, dixo ano pasado, nunha visita que fixo a España, os estudantes españoles son bons reproducindo contidos, pero non aplicándoos, ou utilizando o que saben de forma creativa. E iso é o que é máis importante, e é o que non estamos cultivando nas aulas. Hai moitos informes, pero escollín este simplemente porque me parece moi ilustrativo. Pregúntanlles a un conxunto de altos directivos, empregadores masivos de persoas, oye, cales son esas competencias que as máquinas todavía non teñen e que, por tanto, cada vez valorades máis no mundo da empresa? Pois mira, comunicación, inteligencia emocional, desde logo certas competencias digitais, por suposto, empatía, pensamento crítico, resolución de problemas, cooperación entre seres humanos, creatividade. Bueno, pois ese é o tema. Si me molestei en metelas en caixiñas, é dicir, bueno, hai unhas que son de carácter cognitivo, o saber, outras que son pragmáticas, saber facer, e outras que son executivas, querer facer, é dicir, ter a vontade, ter as capacidades para realmente levar do pensamento á acción, que ao final é o importante, non? Cales cuidamos nós no noso modelo? As cognitivas. As cognitivas. As pragmáticas empezamos e as executivas nada. En ninguna etapa educativa, nada. E as emocionais e sociais, que, bueno, xa deixei aparte, tampouco. Por lo tanto, a realidade é esta. Que
as executivas, as que non lles prestamos prácticamente ninguna atención nas etapas educativas, teñen, por poñelo así groseiramente, un peso tan grande como as pragmáticas e as cognitivas. E este xa é o último. Isto que nos leva? Nos leva a isto que eu, de novo, é unha conxectura miña neste caso. Non podo enunciala todavía como un principio porque non podo demostrala, pero vou facendo acopio de evidencias que me van reforzando a idea de que levamos anos, e así pode seguir, donde a inteligencia no mundo se mantén máis ou menos constante, pero eu estou metendo nesa inteligencia natural e artificial. Por lo tanto, como é obvio que a artificial está incrementando, e iso ninguén o pode negar, está claro que eu opino que a natural está menguando un pouco, e temos aí un serio problema. Vou poñer exemplos. A ver, hai 20 anos era necesario poñer no papel de estraza que envolve unha hamburguesa que o papel non se comía. Non, todos sabíamos eso. Non había nin que explicarlo. Pois agora hai que poñelo. Pois eso é unha evidencia de deterioro cognitivo severo da especie humana. Pero hai máis. A mellor de todas, caso real, a miña muller tamén o pode corroborar, nunha gran superficie, bueno, empezo por poñer isto. Isto, un xamón, non estou facendo publicidade, non me paga Barón de Lei, pero bueno, un xamón que, oye, o apreciamos a través do film, ten bo aspecto, non? E na encima aí di, hai que supoñer que é certo, jamón de bellota 100% ibérico, cortado a man. Que xa o veríamos, non? Pero como un valor engadido. Un bon xamón cortado a man a que gaña, sí, non? Bueno, pois moi ben. Pois resulta que vexo eu nun estante desa gran superficie? Pois vexo isto. Mais alá de que este só é 50% raza ibérica, etc., etc., o gran lema é colocado a man. Colocado. O sea, colocado. E aquí, esta foto saquei na de internet, pois ainda está xeitoso. Pero ali era como unha especie de burruño, así todo apilado no centro, e, en fin, absolutamente desincentivado. Non me digades que non estamos, digamos, esponxando o cerebro. Miguel de Unamuno dixo, ali é unha frase fermosísima, que non é certa científicamente, agora explicarei, pero é moi fermosa. De algún modo, pois, máis alá de evidencias científicas estrictas, eu creo que nos pon moi na diana do que é importante. A lingua non é a envoltura do pensamento, sino que é o pensamento mesmo. Non é verdad, porque a ciencia parece evidenciar que podemos pensar sin usar a lingua. O sea, mentalmente, tal como funcionan os nosos circuitos cerebrais, poden estar facendo o que chamamos pensamento e distintas técnicas de pensamento sin que realmente a lingua natural sexa unha peza clave dese proceso. Pero desde logo que non podemos é comunicarnos, o que non podemos é transmitir aos demais todo o que sabemos, o que sentimos, o que queremos. E esa comunicación é a que nos trouxo aquí, porque individualmente non somos nada. Nada. Se estamos onde estamos é a través de que somos unha especie extraordinariamente sociable no sentido de que nos necesitamos uns a outros e además temos mecanismos e a linguaxe natural é un dos fundamentais para poder colaborar. Por tanto, a tecnoloxía máis importante de cantas o ser humano creou é a lingua. É esa. Aprendimos a escribir hai aproximadamente 5.000 e pico anos. O que podemos considerar unha fala, protofala, pois poucos centos de miles. Pero iso foi o máis transformador de canto desenvolvimos. É dicir, a inteligencia artificial poderá ser a segunda tecnoloxía máis poderosa. A segunda, pero a primeira é a linguaxe. Por lo tanto, non deleguemos as nosas competencias na fala, na comunicación, na escritura, as nosas competencias máis humanas, o pensamento crítico, o traballo colaborativo, non deleguemos eso nas máquinas, que está empezando a ocurrir. E xa hai evidencias científicas, eu estou
lendo algúns dos primeiros artigos que empezan a sair, donde empezan a demostrar que a xente que usa, sexan estudiantes ou profesionais, sobre todo xente nova, que usa de forma intensiva e reflexiva os modelos de linguaxe, perden capacidades de aprendizaxe, de pensamento crítico, de redacción, de comunicación, de expresión. Pode ser tenuemente ao principio, e incluso perfectamente reversible se iso é algo temporal. Pero e se non é? E se é algo que se prolonga no tempo? Se os nenos e nenas que agora se están educando e que todavía non adquiriron, como a nós, a competencia na linguaxe natural que nós temos, e, por tanto, eu agora xa son moi maior, o cerebro se me vai deteriorando, claro, pero, bueno, en fin, de forma natural, non por os modelos de linguaxe. Pero, para quen non adquiriu todas esas capacidades, que son as máis importantes que temos, isto pode ser un problema moi serio. E eu creo que isto non estamos nin siquiera percibindo. Bueno, isto é un vinilo que mandei colocar xusto despois da COVID, porque nos visitan cada ano centos de nenos e nenas que veñen e lles preparamos unhas visitas moi ben pensadas, disfrutan moito. E como durante un ano e pico non viu ninguén, a mí entrei en melancolía, mandei poñer este vinilo que di: queremos persoas creativas, comprometidas, con pensamento crítico, con sentido común, porque o resto xa o farán as máquinas inteligentes. Entón, cada vez que ven un colexio, un instituto, eu miro para as profesoras e profesores e mirándolles a cara digolles isto. Porque as nenas e nenas non teñen todavía responsabilidade, a responsabilidade nosa, das familias, pero tamén dos educadores, non? Isto é o que eu chamo a delegación cognitiva, e é delegar na máquina esas competencias tan singulares para a nosa vida e para o noso traballo, pode ser o problema máis grande co que nos enfrentemos en relación coa inteligencia artificial. Nada máis. Xuro que é verdade. Eu puxera o reloxo para que me avisara os 40 minutos, pero está sin batería. Non me avisou. Bueno, sinto, porque nos pasamos de hora bastante, pero... Bueno, primero, muchas gracias, profesor Barro. Creo que quedó claro mi afirmación de que el profesor tenía no solo conocimiento, sino capacidad para compartirlo. Y hoy nos ha hecho una demostración de esa capacidad. Abrimos, con tu permiso, un pequeño turno de el primero que levanta la mano tiene la palabra. Profesor Barro, me ha encantado la conferencia suya y yo quería preguntarle sobre un tema que yo he leído en medios de comunicación convencionales, en periódicos y en otro tipo de medios que no son las redes sociales, que yo no uso, por cierto, que se puede hacer, o que de hecho han hecho tesis doctorales por inteligencia artificial. Sí, claro. ¿Es eso posible? Hacer una tesis doctoral sobre un tema determinado, más o menos complejo en cualquiera... Sí. Por ejemplo, cualquier aspecto científico, ¿es capaz una máquina de hacer una tesis doctoral sobre eso? A ver, claro que se pode. Outra cousa é que se xa unha boa tese. Pero, por exemplo, hai uns días... a ver, estos sistemas que, como digo, o leeron todo, non viviron nada, pero leeron todo. E son capaces, non é unha memorización fiel do que leen, non é, sino que é unha especie de proxección do que son a estatística que relaciona palabras nos textos, é dicir, nós podemos analizar grandes corpus de texto e ver que hai palabras que, desde un punto de vista de probabilidade, pois teñen tal probabilidade de repetirse esta detrás desta, detrás desta, detrás desta, detrás desta. De algún modo o modelo o que acaba é implícitamente aprendendo isto. E, por tanto, son predictores fantásticos. Cando eu lle fago unha pregunta, lle dou unha orden ou fago calquera comentario, o que lle estou dando é a semente que ten que continuar. E entón é maravilloso, porque o que fai é que é o máis probable que viría a continuación de, imaginemos, dame algunhas ideas para facer unha tese doutoral en bioloxía molecular. E entón, a continuación, me empeza a
poñer palabras que estatísticamente serían probables que seguiran a eso. Por qué? Porque a mellor esa pregunta ou algo parecido, preguntas moi próximas, están establecidas miles de veces nos libros, documentos, textos de internet. E entón acaba de algún modo aprendendo eso. Ten un coñecemento como nós temos do que significa cada unha desas palabras? Non. Porque non as pode correlacionar co mundo, porque non ten interacción co mundo, nin aprendeu do mundo. Pero sí que ten un coñecemento do que significan desde o punto de vista do uso nunha secuencia de texto. Entón, que ocorre? Se eu son capaz de facerlle preguntas adecuadas e ir ensamblando as respostas que me vai construindo, podo facer unha tese doutoral, ou podo facer unha novela, ou podo facer un artigo de prensa, o que me dé a gana. Valor deso? Bueno, pois xa o xulgarán os lectores do artigo. Claro, o que pasa é que o problema é que aí o gran problema non é a calidade só desa tese de doutoramento, o gran problema é o engaño. O sea, alguén que presenta eso, e hai casos, que presenta eso para ser sometido e conseguir o seu título de doutor con ese traballo supostamente original, que o ten que ser, está engañando a un tribunal, e efectivamente o pode engañar, porque a calidade moitas veces é moi alta. Ahora, se a pregunta vai no sentido de é posible que unha máquina faga descubrimentos realmente disruptivos a nivel científico? A día de hoxe, moi improbable. Dentro dunhos anos, bastante probable. Xa se están usando modelos como este, ou especializados, ou estrategias de IA moi avanzadas para non só atopar respostas máis ou menos interesantes a preguntas científicas de acordo co coñecemento existente. Pero claro, pensemos que fai un investigador ou unha investigadora cando aborda un campo ou se fai unha pregunta científica que quere resolver. O primeiro que fai é ler. Que hai feito desto? Que fixeron outros investigadores? Donde está o estado do coñecemento? E en función de todo eso que lee, pode, ás veces incluso, atopar respostas que non están escritas en ningún sitio e derivan de unha correlación de todo o que foi aportado pola ciencia. Por tanto, moitas veces nos operamos como poden operar estas máquinas. Claro, se me teño que ir ao laboratorio e deseñar un experimento ex novo, facelo, obter datos, bueno, pois eso teño que facer eu. Pero se é ter unha inspiración, unha idea, algo que ninguén viu ata agora, ou polo menos non plasmou en texto, a máquina pode porque pode suxerir. Despois somos nós os que temos que facer análise crítico, filtrar e darlle valor. Entón, cada vez é máis útil, e xa acabo, cada vez é máis útil tamén no mundo da ciencia usar estas máquinas. O que hai que facelo é, desde un punto de vista ético e legal, responsable, claro. Entón, un non pode presentar unha publicación a un congreso científico ou unha revista feito automáticamente como se fora feito por min. Eso non o podo facer. Eu non o fago. Seguro que hai alguén que o fai. Eu non podo presentarme diante dun tribunal de doutoramento con algo que eu non escribín, nin ideei. Simplemente un pastiche de cousas que me vomitou a máquina convenientemente interrogada. Pero este é o mundo que temos. Mira, na universidade, por exemplo, a nivel... Son fantásticos estes modelos para construir software, para codificar, ou detectar erros en código. Os nosos estudantes en informática, no grado de inteligencia artificial, todos, absolutamente todos, xa os usan para todas as prácticas, todos os deseños de software que teñen que facer. Nós o sabemos. Se o usan de un modo responsable, non pasa nada, porque acaban aprendendo a competencia informática en construcción de código, pero ao mesmo tempo acaban aprendendo a usar unha ferramenta que no exercicio profesional ya van a pedir, porque mellora a eficiencia nun orden de magnitude. Problema, que non o aprendan, que simplemente usen a máquina construye o código, eu verifico que funciona, pois xa está, non entendí como funciona, non sei como o fixo, non teño nin idea de cal é o algoritmo que está detrás, pero funciona, profesor, aí vai, xa está. Pero este é o problema, delegación cognitiva, sexa
como informático, como médico, como calquera cosa. Pero, ¿puedo repreguntar otra vez? Eso diga yo, presidente, que é o que manda aquí. Usted es profesor catedrático de física o de una rama de la física. De Ciencias da Computación e Inteligencia Artificial, sí. Bien. Eu son un físico devaluado en informático. Usted seguro que hizo una tesis doctoral Claro. E ben orgulloso que estou dela. sobre un tema científico de la física o de la computación. Inteligencia Artificial, sí. Esa tesis doctoral tuvo que tener, como todas las tesis doctorales, deben de descubrir algo nuevo, algo que no estaba ya publicado, porque si no la tesis no se le manda. Entonces, póngase ahora en estos tiempos actuales y no hace 10 o 20 o 30 o 40 años cuando usted hizo su tesis doctoral. La inteligencia artificial, esto que ha dicho de GPT y de NVIDIA y todo eso, ¿podría hacer una tesis doctoral sobre el tema que usted hizo? Ao 100% no. Pero partes importantes do meu traballo, sí. Por exemplo, as miles de horas que eu dediquei a programar serían docenas a día de hoxe. E probablemente con código moito máis eficiente, moito máis elegante no seu deseño. E probablemente me permitiría facerme preguntas, incluso en algúns casos máis sofisticadas, preguntas científicas, e atopar mellor as respostas ou incluso as fontes de posible inspiración, porque me buscaría rapidamente cales son as citas que son relevantes, me faría resumos de esos artigos que a mí me levaban ao mellor 3 ou 4 días leer cada un, moitas veces para ao final darme conta de que, bueno, non era realmente moi significativo, ou seguro que ás veces pasando desapercibidas cousas relevantes, pero que por unha razón ou outra non conseguiron ver. Pois, en todo eso me axudaría. Sí, é que este é un mundo novo. Por certo, contase, se non é vero ben trovato, que un presidente de tribunal de tese lle dixo ao candidato, ao doutorando: mira, a súa tese ten moitísimos elementos novedosos e moitísimos elementos moi relevantes científicamente. A pena é que os novedosos non son relevantes e os relevantes non son novedosos. De momento, ese é o estado da IA. Yo me gustaría, a ver cómo lo planteo. Yo me muevo a veces en un binomio de contradicción cuando pienso en la inteligencia artificial. Por un lado, yo soy de los que accedí a la informática estudiando el Fortran 4 y con las tarjetas perforadas, lo que no ha ido quedando obsoleto en todos estos años. Puede ser que la inteligencia artificial, el modelo neuronal, pues tenga su momento de gloria y se apague. O bien, que también es fruto de la experiencia de todos, que la tecnología cada vez es más puntera, se desarrolla mejor, es más certera, nunca para, que nos encontremos con máquinas que el parecido de los procesos lógicos y creativos con los del ser humano sea, pues, asombroso. ¿Cuál es la posición que te parece o que tú consideras? A ver, se entendíme a pregunta, o ser humano, a inteligencia natural, singularmente a nosa, que obviamente é a máis destacada de cantas inteligencias existen na natureza, ou foi históricamente, ou sigue sendo unha fonte de inspiración para conseguir máquinas que teñan máis e máis inteligencia, máis e máis competencia na resolución de problemas. Pero é unha das vías, non ten por que ser a única. O sea, nós podemos pensar, e parece bastante razoable incluso, que a evolución, por certo, a evolución é o algoritmo máis asombroso da historia. É un algoritmo que non ten obxectivo. Non ten. A evolución non persigue crear seres máis intelixentes, máis rápidos, máis altos, máis fortes. Non persiguen nada. Non ten ningún solo obxectivo. Si, se chegou agora a palabra. Só persigue unha cousa. O que prospera a nivel reproductivo, pois se asenta, se reforza, se replica e, por tanto, prospera máis. Que hai unha mutación e que esa mutación provoca nunha especie un cambio de tal tipo. Lle sale aquí unha protuberancia e aquí outra a un insecto.
e pronto de eso é un inconveniente porque tropeza cas cousas e tal, e os paxaros o comen máis fácil. Pum, esa mutación desaparece rapidamente. Pero resulta que non é así, que esas protuberancias de pronto fan que podan saltar máis, planear un pouco, pois se van reforzando e saen alas, e cas alas podes volar, e pois este é o tema. Entón, esa é o fantástico, o milagroso da evolución. Que ocorre? Que demostrou que hai un soporte biolóxico, químico, electroquímico, que é capaz de conseguir seres tan inteligentes como a nós. Pero iso non había. Pode haber moitas outras. Incluso podría haber, desde o punto de vista dos seres vivos, dos seres naturales, podría haber, isto non está moi claro, pero podría haber formas moi distintas de conseguir inteligencias equivalentes. Isto non está moi claro, porque, por exemplo, o pulpo, o polvo, que é moi extraordinariamente inteligente e que ten moi pouco que ver con nós. De feito, hai quen di que se viñeran unhos alien, unhos extraterrestres, probablemente a quen se parecerían sería ao polvo e non a unha persona, non? Bueno, pois o polvo, que ten unha inteligencia moi destacada, moi acentuada, por unha vía de evolución moi diferente da do ser humano, da dos simios, da dos primates, sin embargo, creou estructuras de computación neuronal moi parecidas. Por tanto, eso podría ser un indicio de que, desde o punto de vista de soporte biolóxico, aínda que busques moitas formas, vas a acabar sempre aquí se queres seres inteligentes de alto nivel. Non sei, está por ver. Antes da pregunta, gustaríame engadir unha cousa que acabas de dicir, que a evolución, ademais, ten unha restricción a hora de levarse a cabo, que a mutación non lle pode permitir ao animal ou ao ser vivo planificar a distancia, é dicir, planificar a varias xeracións vista. A razón pola cal, por exemplo, non hai seres vivos con rodas ou cousas así, precisamente porque nas xeracións intermedias os animais terían unhas protuberancias un pouco extranas que non servirían para ningún propósito. Sí, no, efectivamente, eso é o prospera no curto prazo. Correcto. Ou adiós, efectivamente. E o que quería preguntar... Pero é unha demostración máis de que é o algoritmo máis asombroso de cantos existiron, pero non responde a ningún tipo de planificación, de previsión, de anticipación. Simplemente explora un infinito, entre comillas infinito, de opcións, e o que vai servindo para que eso se replique, fantástico. Terá oportunidades de continuar, oportunidades, nunca garantías. O que non, se acabou. Por certo, o que se acabou pode volver a xurdir, Claro. E a miña pregunta era en relación con un tema que mencionaches ao principio, que é con respecto a como se pode utilizar a inteligencia artificial con respecto ao galego. Por que o digo? Pola seguinte razón. As grandes lenguas, como poden ser o inglés, o chinés ou o castelán, máis ben nas lenguas indoeuropeas, pero xa contan con páxinas web que permiten facer non só traduccións moi complexas, senón que tamén, mesmo, como pasa con DeepL Write, poden mellorar textos ou frases en base ao contexto. É dicir, por exemplo, normalmente hai problemas ao traducir dunha lingua a outra lingua, literalmente, precisamente porque as formas de expresarse non coinciden ao 100%. Pois ben, este software o que fai é adaptar o input obtido ás formas típicas dun idioma. Por tanto, a miña pregunta é a seguinte: como de lonxe está o galego de chegar a ter un software que permita traducir do castelán, e non só traducir do castelán, senón corrixir ese texto para adoitalo máis, as formas máis, entre comillas, xenuinamente galegas? Xa estamos aí. Nós temos desenvolto no Citius e en colaboración con equipos de investigación de Portugal unha serie de modelos que chamamos Carballo. Carballo son os modelos hoxe máis competentes
a nivel de traducción entre galego, castelán e inglés. Que, por certo, os modelos como ChatGPT estos falan moi bo galego xa. Nós pensamos que en parte porque un dos traballos que facemos dentro do proxecto NOSE, ao que dedicamos moito tempo, particularmente nos primeiros anos, é a construir corpus en galego que non existían. Dicir, xa dixen antes, estos modelos de que aprenden? De datos. Se non hai datos non aprenden. Por tanto, por que os primeiros modelos que integraban o galego das grandes multinacionais falaban moi mal galego, falaban no sentido de que a interlocución en galego era pobre? Porque non se molestaron para nada en acrecentar os corpus do galego. Colleron o que había en internet, moi pouco, por certo. O galego pode ter como 100 veces menos de texto que o castelán. Entón, claro, non é comparable. Entón, se ti tes moi poucos datos dunha lingua, é moi difícil que o modelo sexa competente nesa lingua. Que fixemos nós? Pois acrecentar enormemente os corpus. Multiplicamos por moitas veces o tamaño dos corpus en galego que están a libre disposición e que estas compañías poden coller e poden poñelos no conxunto global de corpus multilingües que usan para adestrar estes modelos. Pois aínda así, os carballos son os mellor. Agora vamos facer público de libre disposición. En pouco tempo, calquera persona podrá subir textos enteiros, arquivos, e facer traduccións, como ti ben dis, non literais, porque aí se perde moito da riqueza. É dicir, podes entendelo e podes servir para entender que isto traducido ao galego pois é así e o entendes cal é o original, pero eso non sirve, non? É dicir, se eu quero traducir unha novela, por exemplo, hai elementos de expresividade, sutilezas, xiros lingüísticos que teño que preservar, pois eso o facemos. Pero claro, eso sempre, non só, pero sobre todo, depende de que teñas datos suficientemente grandes en cantidade e representativos daquelo que queres resolver. Esta é a máxima de todos os modelos de computación neuronal. Datos. Bueno, la última pregunta dada la hora, me vais a permitir que corte, Fernando. Un aspecto que comentas e que comentaste tamén ao comezo da charla é o tema da evolución tecnolóxica, a rapidez da evolución tecnolóxica. E agora ao final comentabas o da delegación dos aspectos emocionais, de que non deberíamos perder ou non deberíamos facer esas delegacións, non? Dentro. Non só emocionais, Fernando, non. Non. Eu falo de perder pensamento crítico, capacidade de toma de decisións. Falo de perder capacidade de aprendizaxe. Non, o emocional, de feito, as emocións é outra, igual que a consciencia, é outra das cousas que non está claro que sexan necesarias para conseguir un nivel de competencia, a nivel de inteligencia. Outra cosa é un nivel de socialización, pero a nivel de resolución de problemas non está claro que as emocións sexan imprescindibles para chegar a unha inteligencia artificial xeral. A miña pregunta vai polo aspecto do control. Podemos chegar a perder o control boa pregunta, sí. Neste desenrolo e que bueno, pues hai películas, non? Que amosan este aspecto. Ti crees que realmente no punto que estamos... No punto que estamos, no. A resposta breve... Hacia onde vamos? E hacia onde vamos podemos... Hacia onde vamos, non sei. No que estamos, no. Hai unha frase de un tipo que dos investigadores en aprendizaxe automático máis relevantes do mundo, que el di que preocuparse a día de hoxe porque a inteligencia artificial nos poda someter é igual que preocuparse a día de hoxe pola superpoboación en Marte. É así. É así. E calquera que diga, porque hai, e algúns destos non indocumentados, xente que son CEOs de grandes compañías líderes en IA no mundo ou investigadores moi notables, xa fan esas prediccións que a mí me parecen un pouco estúpidas de en 2 anos tal, hai que tal, imos a perder o control, as máquinas xa empezan a ter autonomía e... Nada, as máquinas a día de hoxe, a autonomía que teñen é porque non só ya permitimos, sino que as deseñamos para que a teñan. Así de claro. Entón, estamos moi lonxe deso. Que ocorre? É un imposible? Non. Hai xente, e é razonable, que está empezando a preocuparse por si algún día as máquinas chegan a un nivel de capacidade de inteligencia
equivalente á nosa ou incluso superior, como nos deberíamos de preparar para esa situación? Pois isto é interesante que algunha xente xa empeza a pensalo e pensalo con seriedade. Entón, hai moito traballo científico e serio e de pensamento en este sentido. Por exemplo, hai quen di, no, pois sempre temos que deseñar as máquinas como unha especie de botón de parada, non? Sí, pero o botón de parada xa nos demostrou Stanley Kubrick en 2001, unha odisea no espacio, que se a máquina é tan inteligente como a nós, ou máis, sabrá probablemente como desconectar ese botón de parada ou como manipularnos para o que fagamos. É dicir, eso non é tan simple, non é... Entón, hai unha corriente que o que di é, temos que, cando eso empece a ocurrir, ou cando teñamos a perspectiva de que pode ocurrir, deberíamos de pensar moi seriamente en como somos capaces de deseñar as máquinas para que o que vayan aprendendo non sexa simplemente a resolver problemas diversos e mellor que nós, sino que aprendan a convivir con nós, a respetarnos, os nosos valores. É dicir, que aprendan, digamos, a ser elementos sociais nunha sociedade que se respeta. Pero claro, e xa acabo, un di, e nós somos vos profesores deso. Vendo o que está ocurrindo no mundo, realmente alguén se pode creer, se veñen os de Marte, tenía que vir de Marte, non, pero se ven algunha especie inteligente e ve como nos comportamos, non creo que nos dera moito crédito para deixar os seus fillos e fillas nas nosas mans, que sexan como sexan eses fillos, non? Os descendientes. Non creo, que nos vira como un modelo de educación. Non sei. Bueno, muy bien. Como es habitual, en los meses de julio y agosto no tenemos actividad, nos damos vacaciones. Iniciamos el 10 de septiembre, tenéis ahí el catálogo con el folleto, con todas las actividades que realizamos con acceso libre y que retransmitimos por YouTube. Estáis todos invitados. Y bueno, ahora muchísimas gracias, Helen, por tu participación hoy con nosotros, por haber aceptado nuestra invitación y bueno, por darnos este baño de realidad cuántica o neurológica, ya no sé cómo llamarla, que hasta que las reflexiones no seré capaz de sedimentarla adecuadamente. Y para que tengas un recuerdo de tu paso por la sociedad económica, bueno, muy chulo. Oye, gracias. Muchas gracias. Gracias a ti. Nada, un placer acercarse. Se vos gustou. Sí, encantado. moito ademais. Gracias, moi agradable. Nada, encantado. Muy interesante. Sobre todo este proceso histórico. Bueno, que de verdad que es muy bonito este campo. Es súper. Son de Geruaga ¿Cómo estás, amigo? Todo bastante bien. Y además ya quité la corona. Claro, joder. Ibas a morrer afojado, pues. Sí, pero Miguel. Pues vamos nosotros. Sí, no, vamos.